Xesús de Trandeiras, onde nos últimos días se teñen levado a cabo as obras de acondicionamento desta peza clave do noso patrimonio local. Hoxe está connosco Amador Díaz, tenente alcalde do Concello de Xinzo, que nos contará como se teñen desenrolado os traballos. Bueno, pois é o segundo ano que se fai unha limpieza integral de parte da finca, porque quédanos un trociño moi pequeniño cada ano. Neste caso, as brigadas da Diputación que solicitamos cada ano, que son os que fan a limpieza, limpian o que é a finca, pero queda un trozo na parte de arriba, cada ano vais ampliando un pouquiño e contamos que po ano poidamos ter desbrozado o que é propiedade municipal do Concello. Pois o que eu teño a gran ilusión de nesta legislatura facer que o Mosteiro de Trandeiras fora un referente. Daí que se negociou con Confederación Hidrográfica, estamos diante dunha das canaletas principales que vende 2 minas de agua, que a nosa intención é, agora con esa intervención que se faría con Confederación, é que aí houbera auga durante todo o ano. Aquí ven moita cantidad de xente a ver o entorno maravilloso, as sombras son espectaculares, na parte de arriba hai un miradoiro, e bueno, pois o que intentamos é, como decía antes, poñer un pouquiño isto máis en valor. Ao mesmo tempo, decir que se está realizando un proxecto, hai 2 muros que están en perigo de caer, un xa está prácticamente, a maiores hai outro que prácticamente está derruído. Estáse facendo un proxecto para intentar presentalo en patrimonio, presentar á Xunta e facer unha intervención co fin de que eses muros non caigan, e amén que nesa intervención a mellor se pudera ir avanzando xa nunha aula de interpretación, nunha aula da Lagoa. Eu creo que o Concello de Xinzo non pode olvidar o Mosteiro de Trandeiras e a Torre de Pena. Ten que ser unha atraínte entre os dous para que, bueno, pois xente que nos veña a visitar poida disfrutar dun día maravilloso, nun entorno maravilloso, cunha historia creo que maravillosa. A Torre de Pena eu sempre dixen que non daría 5 euros por subir ao alto. É unha obsesión que teño eu que pois esa torre se pudera subir, porque as vistas, eu que xa estiven arriba, pois son espectaculares. Bueno, pois o mellor poder facer un acceso a que a xente poida visitar, subir, ver, pois é impresionante a lagoa de Antela que temos ao lado, as vistas que ten, incluso hacia a zona de Piñeira, Boada, Solveira. Bueno, pois é espectacular. Entonces, como decía antes, conxugando Torre de Pena e Mosteiro de Trandeiras, pois poderíase facer algo, unha intervención que atraíra a xente a Xinzo. A superficie desbrozada ronda as 5 hectáreas e pretende abrir o camiño para un proxecto de posta en valor dun dos elementos máis representativos da comarca. A recuperación da canalización é unha das futuras ideas que se barallan dende o Concello e persegue o mesmo fin, que o monasterio de Trandeiras non volva a quedar no abandono.